Grazas, señor presidente, señor Galloso, señoras e señores deputados. Comezo, señor Galloso, formulándolle unha pregunta e despois un recordatorio. A pregunta é si tomábase acta dos acordos dos consellos de administración de Caixa Nova e de Nova Caixa Galicia. Por qué? Porque na documentación aportada a este Parlamento non figuran as actas dos consellos de administración, que creo que serían enormemente interesantes para que esta comisión de investigación poida desenvolver o seu labor. Pero formulada esta primeira pregunta, quero comezar con un recordatorio. Está vostede comparecendo ante a comisión de investigación que ten como finalidade analizar a evolución económico e financiera das caixas de aforro e as causas e responsabilidades que abocaron a súa actual situación. E cal é a súa actual situación? Que as caixas de aforro desapareceron, señor Galloso. Cal é a actual situación? Que a entidade bancaria resultante da fusión das antigas caixas de aforro corre o risco de ser vendida a un fondo de inversión, vendida a prezo de saldo a un banco foráneo e Galiza quedarse sen un sector financiero propio. E por que comezou facendo este recordatorio? Porque nada do que vostede dixo aclara como é posible que se chegara a esta situación. Vostede, e digo con todos os respetos, píntanos os mundos de Yupi. Por lo tanto, a seguinte pregunta que quero formularse é como é posible que se chegase a esta situación. Si a situación de Caixa Nova era tan solvente, por que Caixa Nova descartou pervivir como entidade en solitario? Porque tamén quero lembrar que sobre a mesa non había ningunha hipótese de que Caixa Nova pervivise en solitario. Había dúas hipóteses: un proceso de integración das dúas caixas existentes en Galiza ou a integración de Caixa Nova a través dunha SIP noutro proxecto financeiro. Nese sentido, pregúntolle, por que entón contemplaban a integración nunha SIP, se Caixa Nova era tan viable? Pregúntolle tamén, a integración nunha SIP non supuña a efectos prácticos a desaparición de Caixa Nova, a súa integración nun banco con un núcleo duro fora de Galiza? Nese sentido, gustaríame que vostede me aclarara cal era a posición do Banco de España e do Goberno autonómico e central respecto desta alternativa de fusión, e como valoraron e recibiron a primeira lei de caixas aprobada por este Parlamento naquela legislatura, que precisamente o que pretendía evitar era a absorción de entidades de aforro galegas por entidades situadas fora de Galiza. Mire, señor Galloso, aparte de estar moi atento ás súas manifestacións hoxe, eu leín a súa intervención, a súa comparecencia no Congreso de Diputados, onde vostede eludiu en todo o momento falar das participacións preferentes, das indemnizacións aos directivos, apelando a que eran cuestións que estaban sub júdice, que había procesos judiciais abertos, e lembrolle tamén que entre as funcións desta comisión é investigar como foi posible esas indemnizacións aos altos directivos que provocaron un auténtico escándalo social e tamén como foi posible a comercialización fraudulenta de participacións preferentes. Por lo tanto, voulle formular preguntas moi concretas a ese respecto e eu espero que vostede non dificulte os traballos desta comisión apelando a que son asuntos sub júdice e eludindo a resposta a esas preguntas. Entón, con respecto ás participacións preferentes, gustaríame que me aclarase se a súa entidade, se vostede, tendo en conta as altas responsabilidades que ostentaba na mesma, daba indicacións ou facía presións aos empregados desta entidade para que estes captaren clientes para estes produtos, usando ademais informacións sesgadas e enganosas. Si eran conscientes dos perigos que levaba a venda destes produtos para a viabilidade futura das caixas e, sobre todo, si non consideraban que este era un produto total e absolutamente fraudulento para ser comercializado no mercado minorista, para ser vendido a pequenos aforradores como si foran grandes inversores. Quero que me aclare se a comercialización destes produtos aumentaba con captacións deste tipo, a ratio de capital,
apresentando deste xeito unha solidez e unha imaxe de solidez e saneamento da entidade que realmente non tiña. Quero que me aclare cal foi o papel do Banco de España a hora de controlar ou non controlar a forma de comercializar preferentes, subordinadas e outros produtos financeiros desde o noso punto de vista fraudulentos. E quero que me diga, neste sentido, se recibiron algunha advertencia do regulador sobre deficiencias, malas prácticas ou cautelas á hora de vender estes produtos. Polo que se refire ás indemnizacións. Como lle decía, leín con moita atención as súas manifestacións cando compareceu no Congreso de Diputados. E vostede insistiu nesa comparecencia, hoxe non dixo nada ao respecto, en que non percibiu un euro de indemnización. Pero eu quero formularlle varias preguntas, señor Galloso. É certo que nos días anteriores a xubilarse como director de Caixa Nova, o seu contrato foi modificado para incrementar a súa retribución vitalicia? É certo que vostede percibe desde 2006 unha retribución de 689.000 euros brutos anuais, ademais das dietas que cobrou por asistir aos consellos? É certo que en concepto só de dietas en 2011 vostede cobrou máis de 396.000 euros? É certo que vostede autorizou as indemnizacións? Non é certo que propuxo a posible concesión aos directivos de Caixa Nova dunha compensación ou premio especial pola súa dedicación e aportación caso de accederen a xubilación anticipada ou proxubilación? Non é certo que non só as autorizou, senón que ademais as xustificou? Non declarou vostede que os directivos que percibiron indemnizacións millonarias merecíannas porque eran os culpables do éxito da Caixa? Estos son frases súas textuais recollidas polos medios de comunicación. Se non é certo, corríxeme, que vostede declarou que percibiron indemnizacións millonarias porque as merecían, dado que eran os culpables do éxito da Caixa. Nese sentido, eu tamén formulo as seguintes preguntas. Parécelle a vostede decente, ético, que con miles de traballadores das antigas caixas de aforro despedidos, con miles de pequenos aforradores estafados pola comercialización de participacións preferentes, cunha entidade, a resultante da fusión, que está percibindo axudas públicas multimillonarias, os altos directivos de Caixa Nova, según distintas informacións, se embolsaran máis de 20 millóns de euros en concepto de indemnizacións. Estamos a falar, señorías, señor Galloso, de 3.200 millóns das antigas pesetas, por se alguén perde a perspectiva do que significa esta cantidade. En ese sentido, teño que decirlle que desde o punto de vista do bloque nacionalista galego, a actuación dos altos directivos de Caixa Nova e de Caixa Galicia no período inmediatamente anterior á formalización da integración destas dúas entidades, a min lémbrame unha película de Woody Allen, creo que foi a primeira película de Woody Allen que vin, e que se titulaba Toma el dinero y corre. Miren vostedes, a Comisión de Retribucións de Caixa Nova do 18 de outubro de 2010 aproba o cambio de réxime nas retribucións e indemnizacións dos seus altos directivos. Se non é así, corríxame. Caixa Galicia aprobou ese mismo día en Consello de Administración igualar os salarios e outras prebendas ás de Caixa Nova. A integración prodúcese o 1º de decembro dese mesmo ano. A integración vai conlevar que deixen de prestar servizos á entidade as persoas que previamente se encargaran de blindar os seus contratos, que ademais poderían cobrar outros 33 millóns de euros no momento en que se xubilen. Corríxeme se non é certo. Polo tanto, esta actuación non é propia de toma el dinero y corre, que era como se titulaba aquela película de Woody Allen. Mire, desde o noso punto de vista, esta é unha das consecuencias da modificación da lei de caixas feita desde o noso punto de vista a medida dos intereses dos directivos de Caixa Nova e de Caixa Galicia, en virtude da cal esa modificación da lei de caixas prorrogou o seu mandato durante 2 anos. E, polo tanto,
quero que me conteste a seguinte pregunta. Que papel cumpriron vostedes na modificación dese texto de lei de caixas para poderen seguir nos seus cargos despois de tantos anos como levaban na alta dirección destas entidades? Cal foi o papel real que desempeñaron? E gustaríame tamén que me aclarase as seguintes dúbidas. É certo que o Banco de España e a Consellería de Facenda estaban informadas destas retribucións, destes cambios nos contratos? É certo que o Banco de España deu o visto bo ao acordo da Comisión de Retribución de Caixa Nova do 18 de outubro de 2010? É certo que máis tarde o Banco de España de instruccións a entidade fusionada de dotar contablemente os contratos dos 5 directivos da alta dirección? É certo que tras a transformación de Nova Caixa Galicia en banco, o Banco de España comunica o 7 de setembro de 2011 que contabilice os contratos? Quero, señor Galloso, que na súa resposta, por favor, sexa concreto e me conteste a todas estas preguntas. E mire, volvo o símil de toma o diñeiro e corre. No ano 2010, Nova Caixa Galicia concedeu 80 millóns de euros en préstamos a membros do seu Consello de Administración. Teño aí a lista. Por lo tanto, se quere logo, a aporto. No ano 2010 concedeu 80 millóns de euros en préstamos, en créditos, a membros do seu Consello de Administración. 80 millóns de euros, polo tanto, en autopréstamos. Polo tanto, pregúntolle se esta información que estou aportando é certa ou non, insisto en que teño a lista, e se lle parece decente, se lle parece presentable, que mentres en 2010 xa multitude de PMs en Galiza, multitude de autónomos, multitude de familias estaban totalmente asfixiadas polas dificultades de acceso a crédito, o Consello de Administración de Nova Caixa Galicia aprobe a concesión destes créditos a membros do propio Consello de Administración. Señor Galloso, dentro do limitado tempo, tamén gostaría que me aclarase varias preguntas. Que incidencia tivo a exposición ao ladrillo, a externalización fora de Galiza de actividades financeiras de Caixa Nova na crise que logo afectou a esta entidade? Unha caixa que naceu, en particular a partir do que era o seu núcleo principal, Caixa Vigo, moi vencellada a economía productiva, moi vencellada a industria, pero que logo foi derivando hacia operacións especulativas vencelladas ao ladrillo e a externalización de súas actividades fora de Galiza, que desde o noso punto de vista tiveron un impacto moi grande na crise que afectou esta entidade. Neste sentido, pídolle que me diga como se xustifica as aventuras financeiras de Caixa Nova co Pocero, como se xustifica vostede, e como xustifica que agora Caixa Nova sexa propietaria nada máis e nada menos que de 290 vivendas en Seseña. Si pensa que iso é congruente que a finalidade dunha entidade como era a Caixa Nova, que tiña que estar vencellada a economía productiva e tiña que ter unha natureza ante todo social. E dado que xa me excedín no límite de tempo, remato con unha última pregunta. Considera vostede que non debe de facer ningunha autocrítica perante o resultado da súa xestión ao frente de Caixa Nova? Cree que foi adecuada a súa xestión? Cree que cumpriron cos mínimos de transparencia? Cree que se cumpriron, ademais, os mínimos de control público a hora de evitar esta deriva da súa entidade? E, por suposto, señor Méndez, farelle as mesmas preguntas. Cree que realmente Caixa Nova cumpleu co seu deber de estar adicado a servir os intereses e as necesidades de economía productiva galega? Nada máis e moitas grazas.